Estamos falando de cosas normales, un horario razonable, ter uns descansos razonables, poder ver a familia polo menos, ver aos teus fillos polo menos na casa, poderlle facer a cena, ainda que sea algunha vez, algún día a semana, poder comer con a túa familia. Cando ves os teus, despois de volver de unha baixa, a compañeira foi despedida. Os verdadeiros motivos deste despedimento foi a reclamación dos seus dereitos laborais. Por moito que a empresa alegue, a Pulpería Fuentes alegue motivos disciplinarios. Non hai tales motivos disciplinarios, Pulpería Fuentes, non os hai. Nos, a sindicato a CNT, pedimos a súa remisión para poder continuar traballando, gañarse a vida, que non é máis. Non podemos permitir que se pisoteen os nosos dereitos. E aquí estamos, reclamando que a nosa compañeira sexa readmitida. Pulpería Fuentes, readmisión. Pulpería Fuentes, readmisión. Pulpería Fuentes non respecta os dereitos das súas traballadoras. Na Pulpería Fuentes non se respectan os dereitos laborais. Unha traballadora tivo que demandar os incumprimentos que se producían no seu traballo e así conseguir un horario semanal normal e o descanso que lle correspondía e que o empresario lle pagaba o que lle debía. Despois de voltar dunha baixa e despedida, os verdadeiros motivos do empresario son a reclamación dos dereitos da traballadora, inda que alegue motivos disciplinarios. Dende a CNT non imos permitir que se pisoteen os poucos dereitos que temos e que cando se reclamen a resposta sexa o despido. Como se pode votar a unha señora que leva anos e anos traballando aí, que sempre cumpriu co seu traballo, que foi amable cos clientes, que respetou a xerarquía de mando na súa empresa, incluso lle tiña un cariño a esa empresa. Pensando na empresa, operouse a súa hernia nas vacacións e mira tú a súa sorpresa que ao voltar a traballar, collen e a despiden. Xa me diredes se esa maneira de funcionar. Na Pulpería Fuentes non se respetan os dereitos laborais. Na Pulpería Fuentes daron unha traballadora por ter unha hernia que se fixo traballando aí. Por eso votaron, porque non hai corazón. Amigos de Conxo, veciños, o pulpo ese non ten corazón. Como se pode facer eso? Como se pode ir a consumir a Pulpería Fuentes se o polvo non ten corazón? Matámoslo cruentamente, pero non tiña corazón. Por eso estamos aquí hoxe, para reclamar que readmitan a compañeira, para reclamar un pouco de corazón, que falta moito corazón.